Pois nada, bos días, estamos aquí para facer a presentación oficial do 20º Campeonato Galego de Doma Clásica con Ponix. Por segundo ano consecutivo a Federación otorgounos o privilexio desta organización. O Campeonato Galego de Ponix de Doma Clásica é o segundo ano que se separa do Campeonato Galego de Doma Clásica por categorías e potros. No ano pasado tivemos unha participación sorprendente para as expectativas que tiñamos, en torno a 30 participantes, completando 5 categorías. Este ano aumentamos un 15% de participación e vamos a completar 6 categorías. O mundo do poni é un mundo completamente distinto ao mundo dos cabalos por categorías e absolutos e de potros. É un mundo onde se potencia principalmente a base, a escola, o mundo da iniciación á hípica. Entón, en Doma Clásica, os riscos son moitísimo menores, pero ainda así sempre é conveniente comenzar a montar con ponis, porque é unha altura máis adecuada para os cativos. Son máis sencillos de manexar, de aparellar, de montar, que nun cabalo grande o que necesitan alguén para que lle axude a subir, a poñerlle os aperos. Entón, nós, desde o Club Hípico Coles, apostamos fortemente por o mundo poni, sobre todo na disciplina de Doma Clásica, pero tamén como escola de equitación, somos un club no que predominan maioritariamente os ponis para todas as edades dos nenos.